E, se o tempo o permite, esta fin de semana regresa a Primeira Futgal. O Puebla mídese o Cuntis, o Valiño o Campo Lameiro e haberá derbi rianxeiro entre Unión e Taragoña. Mentras, no grupo 2, a Esteirana visita o Boimorto. Os equipos da comarca que disputan a Primeira Futgal afrontan a fin de semana coa vista posta nas previsións meteorolóxicas. Se o tempo permite, desenvolverase a 27ª xornada da competición sen impedimentos e agárdanse días intensos de fútbol. O Puebla, líder indiscutible do grupo 5, recibe a visita do Atlético Cuntis. O conxunto adestrado por Chofri chega a este encontro encadeando 5 vitorias seguidas e quere seguir este camiño a pesar de que os rivais están a poñerlle as cousas complicadas sobre o verde. No seu último encontro medíronse o Flavia e lograron un triunfo agónico nos últimos minutos do duelo. Esta xornada o Atlético Cuntis, oitavo, quere buscarlle tamén as coxegas aos pobrenses, xa que son o rival a bater, e ademais chegan coa moral alta tras vencer o San Adrián no seu último partido. O domingo, ás 5:30 da tarde, o Puebla e o Atlético Cuntis verán as caras dun interesante duelo na alta. E un dos protagonistas da xornada será o derbi rianxeiro entre Unión e o Taragoña, dous equipos que teñen dinámicas opostas. Os de Asado son segundos e precisan gañar para manter esa posición no grupo 5, mentres que ao Taragoña úrxelle puntuar, sobre todo de 3, para non descolgarse da loita pola permanencia, xa que o último ten a zona tranquila 9 puntos. Os vermellos chegan a este derbi logo de gañar pola mínima ao Soutomaior, mentres que o Taragoña caeu por 0-4 co Caldas. O Municipal de Vilas abrirá as súas portas para coller este derbi rianxeiro que se celebrará o domingo a partir das 5:30 da tarde. Pola súa banda, o Valiño terá ante sí a un rival directo na loita pola permanencia. Este domingo desplázase a Chanciña para medirse ao Campo Lameiro, 15º clasificado e equipo que marca a salvación. Os de Cabo de Cruz non saben o que gañar dende a xornada 15 e precisan puntuar para coller distancia cos postos de perigo, xa que só teñen 5 puntos de colchón. A pasada fin de semana perderon por un abultado 0-5 co Cordeiro, mentres que o seu rival este domingo caeu na súa visita ao Ribadumia. Campo Lameiro e Valiño mídense o 23 de marzo ás 5 da tarde na Chanciña por 3 valiosos puntos. Mentres que no grupo 2 a Esteirana non pode relaxarse para seguir tendo marxe co descenso. Os de Muro suman 2 derrotas seguidas e o seu último triunfo foi na 20ª xornada, polo que agora son 13º e teñen a zona perigosa a 7 puntos. Este domingo teñen unha papeleta complicada xa que se miden o cuarto clasificado, o Boimorto, no seu feudo. A Esteirana chega a este importante duelo logo de caer por un axustado 2-3 no seu encontro co segundo clasificado, o Club do Mar, polo que agarda mostrar unha versión sólida para sacar algo positivo da súa visita ao Boimorto. Rival que no anterior encontro venceu por 1-4 a golada. O Carballal abrirá as súas portas o domingo para coller este choque entre Boimorto e Esteirana, que comezará ás 5 da tarde.